A maior parte das linguas da nosa contorna, das linguas europeas, fan ese uso, é dicir, únicamente a final da oración se emprega o signo de admiración ou de interrogación. Normalmente as oracións interrogativas e admirativas comezan con unha palabra que indica tipo que, cando, por qué, que xa nos indica que estamos diante de unha oración interrogativa ou exclamativa. E mesmo cando non hai unha palabra así específica que o indica, pois a orde de palabras ou o contexto nos indica claramente que imos atopar unha oración deste estilo, cunha entoación afirmativa ou interrogativa. Só en casos de ambigüidade ou de dúbida, na norma se recolle a posibilidade, pois, por exemplo, se temos unha frase moi longa que non comeza con un pronome interrogativo, con un que, con un cando, con un porqué, pois podemos utilizar este signo ao comezo para que o lector, o lectora, non se quede sorprendido ao chegar ao final e atoparse ca interrogación ou ca admiración. Pero, en xeral, usando a só ao final, é perfectamente comprensible e non fai falta, é redundante poñela ao principio.